Esta noite rematan as festas do Carme dos Pincheiros na Pobra do Caramiñal, que este ano serán lembradas, entre outras cousas, polo emocionante pregón ofrecido polos usuarios e usuarias do CAZ. Usuarios do CAZ ofreceron un pregón moi emotivo para dar o pistoletazo de saída ás festas do Carme dos Pincheiros na Pobra do Caramiñal, que rematan esta noite. A directora do CAZ, Julia Rial, iniciaba o discurso lembrándose de algunhas antigas anécdotas que dan conta da calidade humana dos veciños e veciñas deste municipio. Entón, eu acordeime que fai 11 anos fixemos unha xornada de portas abertas e andaba por ali un empresario que non era do povo. E acercouse ao alcalde, que tamén andaba por ali, e lle dixo: alcalde, felicito. Un centro destas características no centro do povo é un orgullo co povo e indica a calidade humana das súas xentes. A mí iso impactarame moito. E eu penso que estar neste balcón, nestos cintres, indica que a xente de Pobra é especial e que esa calidade humana non foi a menos, que foi a moito máis. A continuación serían algúns dos integrantes do CAZ, que ademais este ano están de enhoraboa, tras gañar varios premios cunha curta, os encargados de oficial o pregón, interrumpidos en varias ocasións polos aplausos das dúcias de persoas que asistiron á cita. Un pregón que emocionou pola súa sinceridade e grazas tamén a cal un dos mozos viu cumprido o seu soño de bailar cos cabezudos. Somos os... temos a mellor festa do mundo mundial! Para nós é unha satisfacción enorme co alcalde e a corporación contaran con nós para algo tan especial. Prometemos facelo ben e esperemos que vos sintades orgullosos de nós. Tamén queremos agradecerte a Comisión de Festa, que ano tras ano estuveron traballando na festa máis alegre e divertida do povo. Unha festa que nunca olvidaremos, onde disfrutan nenos, maiores e adultos. É a festa que une ao povo. Benvido, Carme dos Pincheiros! Dar o inicio das festas. Levamos un ano enteiro, 365 días, para ser exactos, esperando a visita dos super cabezudos e gigantes. Acá a xente non nos ven a ver actuar. En cambio, cando son os gigantes, non perden ninguna actuación. Pero bueno, todos a enhoraboa. Porque sodes os únicos capaces de sacar a bailar ao povo. O vosso espectáculo é a maior animación do povo. Agora que son pregoeiro, espero que me metedes a bailar con vos. Cinco días de festa e desfrute no que houve actividades para todas as idades. Grandes e pequenos desfrutaron dos desfiles de xigantes e cabezudos aos que este ano se incorporou un novo personaxe, o Príncipe Carlos. O cambio de horario da Festa da Auga propiciou tamén que participase toda a veciñanza, que se animou a dar o baño nunha calurosa tarde. Durante a mañá de hoxe os máis novos desfrutaron da Festa da Escuma. Os festexos rematan esta noite coa verbena a cargo da Orquestra Cubo.
O fin de festa será co gran combate naval con fogos de artificio.